queríamos amasar hoxe o noso asombro e tamén estupor pola situación que estamos a vivir. Non? Onte coñecíamos unha situación na que, por primeira vez na historia, un expresidente do goberno de España é imputado por 3 delitos importantes, por blanqueo de capitais, por pertenza a unha organización criminal e por tráfico de influencias. E ante esta situación, asistimos asombrosamente como os partidos en Galicia, o Partido Socialista e tamén o seu socio, o Bloque Nacionalista Galego, están absolutamente calados. Non nos preguntamos que é o que ten que pasar para que o Partido Socialista de Galicia, o PSDG, PSOE, faga algo e, dende logo, denuncie esta situación, e que é o que ten que pasar para que o Bloque Nacionalista Galego se diga públicamente que é o que está pasando e cal é o que lle parece neste momento. A verdade é que hai unha doble vara de medir na que levamos moito tempo insistindo, pero é evidente, porque si en vez de ser un expresidente do Partido Socialista fose un expresidente do Partido Popular, ou se non estaríamos neste pleno da Cámara, habería manifestacións e estarían pedindo explicacións de todo tipo. A verdade é que esta situación é unha situación moi dura para España, moi dura para as institucións, e nos preguntamos tamén que o que ten que pasar para que se convoquen eleccións xerais canto antes. Esta situación é insostible e nos lle pedimos tanto ao Partido Socialista, as súas delegacións, neste caso nomeadamente a Delegación Galega, e tamén aos socios do goberno de Sánchez, que, dende logo, esta situación non se pode nin tolerar, nin non se pode mirar para outro lado como levan facendo dende hai tempo.